unha xornada que se vai dedicar, como xa sabedes, á videogamificación e a súa industria desde a perspectiva de xénero. E como xa sabedes, os xogos, ademais de ser un medio de ocio, un medio de entretenimento, é tamén unha ferramenta importante de educación. De aí me parece a min a trascendencia destas jornadas. Non solamente porque a industria dos videoxogos está escandalosamente masculinizada e onde a participación das mulleres é moi escasa, estou segura que moitas das mulleres, ou todas, das mulleres que están nesta industria poderían elas mesmas deseñar un xogo no que fósemos sumando puntos a medida que fósemos superando os atrampos, as dificultades que elas atoparon para ocupar un espazo nesta industria, senón tamén porque precisamente os valores que se están transmitindo actualmente na industria dos videoxogos perpetúan os estereotipos de xénero e mesmo legitiman, que é o que máis escandaloso de todo, legitiman a violencia contra as mulleres.